A Ruta das Tapas celebrou este pasado venres a súa segunda xornada nesta nova tempada. Este mes de decembro está dedicada aos pratos de outono e entre as novidades destaca o seu carácter estacional. Os 7 locais participantes ofertan pratos moi variados por un custo de 3 euros e que poderán desfrutarse de novo este venres día 15 en horario de 8 da tarde a 11 da noite. Bueno, pues estamos aquí na segunda xornada da ruta de tapas de outono en este mes de decembro. Este ano queda ese día 15 para disfrutar desos 7 establecementos, 7 ofertas gastronómicas con produtos de outono aquí no Carballiño. E como vedes, este ano cambiou un pouco o método da ruta das tapas. Seguiremos a facer por estacións. Acabamos ese día 15 coas tapas de outono, conto que en febreiro serán as tapas adicadas á ruta de inverno e despois faremos primavera e verán. E nada, nesta ocasión foron 3 fins de semana as que disfrutamos das tapas e nas vindeiras xornadas serán 4 venres, serán as tapas de inverno, 4 venres serán os que disfrutemos as tapas de primavera e outros 4 tapas de verán. Nada, invitarvos a todos, por favor, a celebrar estos venres de tapas que serán este ambiente que podemos disfrutar de nova gastronomía, de moitísimas ideas fantásticas que teñen esos 7 locais de oferta. Nada, un prazer e vémonos na ruta das tapas. As persoas que consigan degustar as 7 tapas en cada unha das rutas recolectando os 7 selos entrarán no sorteo dun premio, que será neste caso unha visita con maridaxe nas bodegas Pazo Tizón para 10 persoas, colaboradoras da iniciativa. Degustando unha das tapas dos 7 locales, dos 7 establecementos que entran este ano na ruta das tapas, é que, bueno, como ben ves, unha exquisitez. Aquí temos un bacalao con patata e castaña macerada, verdadeiramente, pois, espectacular, non? Entón, vamos a degustar. Dicir que en este papel, que se entrega en cada local, tens que recorrer durante o fin de semana anterior que tuvemos, o venres pasado, este, yo que ven, pois os 7 establecementos, sellar en cada local a visita, bueno, pois, como premio, pois, esa visita, maridaje a bodegas Pazo Tizón, donde padez amigos, pois vas a ter unha degustación exquisita, un sitio maravilloso. E, bueno, animar a xente do Carballiño que vai a eses 7 locales. Pretendemos, quero aclararlo, que estes normalmente eran os 3 fines de semana a mesma tapa, que vai a ser durante en esta de outono, inverno, primavera e verán. Pero no caso da semana, do fin de semana que ven, pues vai ser dedicado un pouco ás tapas de cine, que son debido a eses ocibicas que temos aí para o fin de semana que ven. Entón tamén queremos facer un maridaje, queremos facer un homenaje a dito evento, non? Entón, bueno, pues, o único que vamos a fazer agora é pues, a degustar esta exquisitez. Saúde! A plataforma creada para reclamar máis e mellor servizo de pediatría no Carballiño conseguiu reunir a nais, pais, nenos e nenas, así como a veciños e veciñas que se manifestaron polas rúas do Carballiño onte domingo. O percorrido ateigado de carriños de bebés e nenos como símbolo distintivo percorreu dende a Praza da Veracruz ata a Praza Mayor, onde tivo lugar a lectura dun manifesto. Se restableza con inmediatez o servizo co que contábamos. 2 pediatras en xornada completa de 8 a 3 da tarde. E teñamos servizo de pediatría en horario de tarde. Agradecemos o apoio mostrado por a Corporación Municipal e facemos un chamamento dende aquí para que empreguen os seus recursos, tanto materiais como humanos, e traballen arreo con nós en solucionar a nosa causa. Se non defendemos a sanidade pública hoxe, arrepentirémonos mañán. É o noso dereito, e os responsables na xerencia dos Sergas estándolo a quitar.
A plataforma está en Loita polo precario servizo de pediatría, agora mesmo cuberto por un médico de familia con especialidade en puericultura, sen servizo de tarde nin de urxencias. A de onte foi a primeira manifestación de moitas que se sucederán para que a súa mensaxe chegue aos responsables deste servizo. Ademais, ata de agora xa recolleron 4.500 sinaturas. Esta é a primeira movilización que convocamos dentro da Plataforma para a Defensa da Sanidade Pública do Carballiño, reivindicando a atención pediátrica da que hoxe carecemos totalmente. E, bueno, é a primeira de moitas que se van a suceder. O que queremos con isto é visibilizar a nosa causa, darnos a ver, darnos a escoitar, que chega a nosa mensaxe a quen ten que chegar, directivos dos ERGAS, políticos, representantes de todas as entidades que nos poidan botar unha man. E, bueno, queremos agradecer a toda a cidadanía que está aquí hoxe con nós para mostrar o seu apoio e para que sepan que isto non é unha causa de 4 pais cabreados, que isto é que a cidadanía espertou e está farta de que os nosos cativos estén en perigo por non ter unha sanidade de calidade. Estamos coa recollida de sinaturas actualmente, levamos preto dunhas 4.500. Estas sinaturas queremos facer chegar tanto ao xestor dos ERGAS como á Consellería de Sanidade. Vamos ir á Valedora do Pobo para que tamén nos escoite. E, bueno, queremos ter xuntanzas con todos eles, que escoiten a nosa causa e que restablezan o servizo xa. Como dixen ao principio, bueno, esta é a primeira de moitas que se van a suceder porque non imos a parar. O sea, non imos a parar, imos a chegar hasta onde faga falla. É vergonzoso que a comarca do Carballiño, con 2.300 cativos, careza de atención pediátrica, que teñamos un médico de familia puericultor de 9 a 1 da tarde. As familias buscan solución, se piden que a cidadanía se mova por esta causa que afecta a todos. Aseguran que a sanidade en xeral necesita atención, e máis en especial o servizo para os máis pequenos, o seu actual reclamo. Pois a ver si conseguimos algo, que cada vez isto vai a peor. Cada vez que vamos ao centro de salud faltan máis profesionais, entón, pois, hai que moverse, non só para Panorama, Reyes Magos, Arenteiro, hai que moverse tamén para estas cousas. Bueno, ben, tal vez non era unha semana moi pola xente que poda estar de vacacións, de ponte, pero bueno, estáse facendo o traballo, eu vexo a moita xente implicada en moverse, hai que conseguir algo con isto. É a sanidade en xeral, non só os pediatras o que falta, hai que comenzar por algo, pero a sanidade en xeral hai que coidala, que é moi importante. A 34ª edición do Festival do Teatro Galego comezou esta mañá nun ano no que mudaron algunhas cousas. A obra de inicio foi unha función infantil, Antón, un neno diferente, que foi representada por Barafunda para os nenos de diferentes colexios do Carballiño e tamén para Espadisi. Sí, bueno, temos, sendo o tempo, non, que hai no inverno, pois é diferente, non, traballar na rúa, que... Entón, pensamos en levar un espectáculo para nenos, traelo ao teatro, ¿no? Un espectáculo de títeres, con unha música moi, moi especial, e parte como un actor máis, ¿no? A obra está dirixida por Luis Vázquez, un gran especialista en títeres, ¿no? El é de Venezuela, e colaboramos con unha compañía que se chama Luarte, entón colaboramos para a Funda de Luarte, esa verás, os títeres son maravillosos, son preciosos, a historia é conmovedora, e logo temos unhas rapazas que son boísimas manipuladoras, vai ser un éxito, estou seguro, se vai a disfrutar moitísimo. Pois hoxe temos todos os coles que están aquí ao redor de, bueno, os que son do Carballiño, ¿no? Tantos públicos como os privados. E como había moita afluencia, tuvimos que reducir un pouquinho, pues, entón tuvimos que delimitar un pouco as idades, ainda que é moi amplio, pero decidimos de terceiro a quinto, penso que son os que veñen de primaria. As sesións para adultos serán ás 8:30 da tarde os vindeiros días. Mañá xoves será a quenda de O Pequeno Pony de Redrum Teatro. O venres as Damas de Ferrol de Teatro do Noroeste e pechará Mala Sombra, ca obra Testosterona. As entradas poderánse mercar en ataquilla.com ou ben a través da web festivaldoteatrogalego.com.
A casa de Aspadisi está rematada. A dirección do centro anunciou hoxe o fin das obras da nova residencia, que xa ten directora. Cristina Lorenzo leva máis de 20 anos traballando no centro ocupacional. A obra tivo dous paróns por diversos motivos, tanto económicos como climáticos. No pasado mes de agosto, rematado o último proxecto, que foi a ampliación da cociña, solicitouse a licencia de actividade da Xunta de Galicia, trámite burocrático que impide a apertura da residencia neste mesmo momento. Se solicita xa a licencia de actividade da Xunta, que o, sin esa licencia nós non podemos empezar a funcionar. Se tramita e a principios de outubro, si, ve unha inspectora da Xunta e revisa toda a instalación. Evidentemente, pero se vai facer unha instalación nova, sempre hai algunhas pequenas deficiencias que corregir. Deron un plazo dun mes, as deficiencias se corregiron, se lle mandou xa o expediente correspondiente e desde aquelas pois, non volvimos a saber nada. Entón, mentre a Xunta non conceda esa licencia de actividade, non podemos funcionar. Esperemos que sexa pronto, pero en todo caso dependemos xa de trámites burocráticos que non dependen de nós. Nós por nós quixéramos xa poder abrir, pero de momento non é posible. A residencia está preparada de forma que mañá mesmo se pode meter xa a calquera persona, vale? Pero nos falta iso. O proxecto ascende a preto de 1,5 millóns de euros. Contará con 32 prazas, das cales 8 serán habitacións individuais para os usuarios do centro. A Xunta comprometeu 8 prazas que serán de carácter conveniado. Ao final, o proxecto vai a 1.472.080 euros, que é diñeiro, é máis por culpa destas circunstancias que expliquei, se ampliou a cociña, bueno, toda unha serie de cousas. Ainda quedan aí non máis incluídos porque xa foron pequenas cousas que houve que facer entre o centro ocupacional e a residencia, que afectaban tamén ao centro ocupacional, non eran propios do proxecto, ponde ser uns 50.000 euros máis. Afortunadamente conseguimos toda a financiación, é dicir, neste momento non debemos nada a nadie, a xente cobrou puntualmente, que é importante. Entón aquí viña a traballar con gusto porque traballo feito, traballo cobrado. E despois, aportacións económicas son da Xunta de Galicia, xa vedes, 654.735, que foi o diñeiro que conseguiu. Isto, ojo, non foi unha subvención directa. Isto foi, participamos nesa orde máis de 50 asociacións de toda Galicia e, ao final, só 10 recibimos chamámoslle subvención, pero, insisto, non é directa. Podemos quedar fora do concurso e non tiñamos nada. Entón, sí que teníamos un problema gordo. Teríamos seguramente diñeiro para poder acabala simplemente, pero non a poderíamos equipar ni nada deso. Vale, despois a Diputación 300.000, esta si foi subvención directa. Concello 50.000, subvención directa, e despois distintas aportacións 467.000, vale, aí están incluídas pois o que aportou a xente, os veciños e veciñas deste pobo e de un outro sitio, que foron cerca de 42.000 euros que non é... Queremos establecer como un fondo para aqueles usuarios cuyos recursos económicos non lle permiten asumir o coste da plaza. A xente ten que pensar que aquí non van entrar gratis. Isto ten uns costes que alguén ten que pagar. Como calquera residencia, pois son os usuarios, evidentemente. Entón, o precio fixaremoslo xa en función de cando sepamos máis ou menos canto vai costar isto. Evidentemente, personal, etcétera, etcétera. Por certo, personal xa hai 5 personas traballando na cociña. Dende a dirección seguen pedindo a colaboración cidadá con doazóns para crear un fondo económico destinado a axudar a todos aqueles usuarios que pola súa situación económica non poidan sufragar o custe da praza. Este vindeiro domingo, día 17, ás 12:15 da mañá, o Templo da Veracruz acollerá a primeira edición do concerto Nadal Coral, unha iniciativa pioneira que agrupará o Orfeón e a 50 nenos e mozos da Coral do Conservatorio e das corais creadas nos colexios CPI, Terras de Maside, Calvo Sotelo e Vila do Arenteiro. Dende o concello e dende a parroquia, animan a todos a desfrutar deste concerto. Vimos de varios espectáculos recentemente que a verdade que foron un éxito, e para nós, para o Concello de Carballiño, para a Concellería de Cultura, para mí como concelleiro, a verdade que sempre é un orgullo presentar un evento cultural que traballa na canteira, neses futuros
protagonistas da vida cultural do Carballiño. En este caso, pues, queremos agradecer en primeira instancia a Cristian Casos, unha persona pues, moi implicada na vida cultural do Carballiño, moi implicada cos colectivos, neste caso pues, a través do Orfeón como director, como mestre do conservatorio, e dende logo pues, tamén pues, como unha persona que traballa, que dedica o seu tempo para que a xente pues, poda acceder á cultura. Neste caso falamos da creación de coros en plural no Carballiño. A verdade é que para nós fainos moitísima ilusión que os rapaces pues, podan participar actuando pues, no coro, neste caso pues, que promove tamén Orfeón, e tamén que o fagan nun marco incomparable como é a Veracruz, o templo da Veracruz. Agora que estamos ás portas do 150 aniversario do nacemento de Palacios, que a Veracruz se cabe, pois vai ter máis protagonismo, pois tamén pois queremos agradecer tamén aquí ao párroco que nos acompaña, a don Jorge, pois a labor que se fai, tamén o esforzo porque a xente pois poda coñecela, e sobre todo pois de darlle pois o protagonismo que merece. Polo tanto, dende a Concellería, o noso agradecemento a todos que se implican neste proxecto, que seguro que vai quedar para a posterioridade, que é o primer Nadal Coral. Pois queremos poñer xa en camiño ese nacemento do Señor que ven hacia nós o domingo último antes da Noite Boa, e agradecemos a Cristian Casas esta iniciativa que promove Orfeón, e que el xunto co coro de nenos do conservatorio e xunto co Orfeón pois van a deleitarnos co seu bo facer. Unha vez máis, a música e as voces dos nenos e dos maiores servirán tamén de instrumento para deixar entrever esa beleza do misterio de Deus que estamos a piques de celebrar neste Nadal. Por tanto, moitas gracias, Diego, Cristian, Orfeón, os nenos que van a participar, e invitar a todos a que o vindeiro domingo, ás 12:15 da mañá, pois se den cita na Veracruz para participarmos xuntos neste fermoso concerto que nos van a brindar. O pianista e director do Orfeón, Cristian Casas, creou esta iniciativa que xa existe en outras comunidades, co apoio dos centros educativos, e ca finalidade non só de iniciar aos mozos na música, senón tamén en valores e en crear comunidade. Xa todos, algúns me coñecen, é un pouco esta teima que teño pola música, pola pedagogía, a música coral, claro, pese a ser pianista, eu, sempre tuve un pasado como coralista, como cantante, pois, que me axudou un pouco a ver a música, neste caso coral, o canto, como unha importante ferramenta para a educación dos nenos. Tanto a nivel corporal, mental, incluso algo moi importante hoxe en día como é a educación en valores sociais. Responsabilidade, disciplina, colaboración, empatía, unidade, un coro é unha unidade. Concentración. Por suposto. E bueno, todo isto levoume pues, a investigar, digamos, que fan noutros lados, porque claro, un cando ten un campo ermo, non, pues di, pues a ver, que planto aquí, que fago, que podo facer aquí para que isto floreza, non? Entonces empezas a investigar o que fan noutras comunidades autónomas, como non, Madrid, Barcelona, País Vasco, rexións punteiras neste ámbito, descobres cousas verdadeiramente fermosas para os rapaces. E incluso, sen ir máis lexos, hai un festival aquí en Ourense que ano tras ano racha, digamos, do éxito, que é o Festival Ourencanto de Ourense, que recolle, non deixa de ser pois un recolledoiro, unha maneira de agrupar coros de escolares, coros infantis e juvenis do que é da provincia de Ourense. E bueno, pregunteime, ojolín, por que non se pode facer algo aquí na vila? Porque na vila é na comarca, é dicir, un pouco esa idea de comunidade neste ámbito, comunidade musical, comunidade coral. Entón, pois bueno, levou esa proposta a varios centros educativos, instaurouse no conservatorio, e, bueno, pois aquí. Esta mañá o Concello do Carballiño acolleu a Mesa de Coordinación do 2023 para atención ás víctimas de violencia de xénero do municipio.
Nos últimos 6 meses, os casos incrementáronse dos 21 ata os 25, con maior incidencia no ámbito rural. Bueno, pues hubo un incremento, porque es un incremento generalizado en toda a provincia, en Doana de Xeral, en todo Galicia, en toda España, hai un incremento de víctimas, e, por suposto, Carballiño, pues, non se evitou tampouco ese incremento. E, sobre todo, ese incremento está se dando no rural, máis que na propia cidade, ao contrario, hai máis ben un descenso. E, sin embargo, na provincia, pues, está se aumentando. Estamos hoxe con, bueno, e non sei dos peores días, que estivamos con días peores, 415 na provincia, 14 ou 15. E Carballiño, 25 casos activos. Estábamos na última, hai 6 meses, 21, que xa había sido un incremento importante, e esta, pois, estamos con 25 casos activos, con varios casos en situación de vulnerabilidade, menores tamén en situación de vulnerabilidade tamén, e dous cometas, é dicir que, bueno, cando os cometas se implantan, pois, son casos con bastante gravidade. A mesa estivo composta pola concelleira de Servizos Sociais, Silvia Baranda, o Centro de Información para as Mulleres, Policía Local, Centro de Saúde, Orientadores dos Centros Educativos, Garda Civil, Subdelegación do Goberno e o Xulgado. Bueno, pues bueno, estas reunións son importantes, non importantísimas, básicamente porque estamos a ver na nosa sociedade como cada día, por desgracia, hai máis violencia de xénero e como cada vez, por desgracia, tamén se empeza antes. Estamos a ver casos de nenos de 17, 18, 20 anos, xente moi nova. Entonces, isto é un principio donde desde aquí partimos e desde aquí coordinamos as diferentes forzas de seguridade xunto cos colexios, co concello, as actuacións que temos que tomar e que se toman ao largo do ano. Entón, bueno, xa digo, importante non importantísimo facelas, fanse unha vez ao ano, eu considero que igual era conveniente facelas dúas veces ao ano, intentaremos que se fagan dúas veces ao ano, pero bueno, para estar o día tamén, porque moitas veces non nos enteramos do que pasa ao noso alrededor, e é interesante, xa digo, sobre todo nos centros escolares, porque agora as redes tamén é outro tipo de violencia, pero é violencia tamén. Bueno, as mesas estas son as mesas son moi completas, é dicir, dentro das reunións que mantemos dentro de súa delegación, a que como xa para eso, chama a mesa interinstitucional, pois efectivamente acuden persoas de distintos ámbitos, do ámbito educativo, sanitario, forzas e corpos de seguridade, bueno, é dicir, que entonces é enriquecedora, porque cada un aí aporta, pois efectivamente, aqueles, pois a veces, deficiencias que les van detectando, ou o mellor, pois actividades que están facendo e que resultan, entonces porque efectivamente pois hai que seguir, todo digo sempre que todo o que funciona, pois temos que seguir con ele. E logo tamén desde a súa delegación, a parte da situación de violencia que se na que se atopa neste momento de Carballiño, sempre se trae pois información diversa, por eso se vai a ver información sobre a tempo que sufre un cambio, cometa, o centro de crisis 24 horas, é dicir, bueno, logo sempre teremos un pouco de información que sirve pues, para todos os ámbitos que interveñen nesta mesa interinstitucional.